Ben, volvemos a Forzáns, onde hai malestar polo peche do recinto da festa cun cartel e cun cadeado. Alba Lea, din que o fixeron pola seguridade dos peóns, non? Así é, ese cartel foi colocado aí para protexer a toda aquela persoa que queira vir aquí a este torreiro, a este recinto da festa, a facer un uso axeitado del. O que denuncian esta veciñanza toda que se quixo xuntar con nós, decíamos, hai membros da Asociación Cultural, da Comisión de Festas, da Comunidade de Montes, da Asociación de Veciños, é que o bar que está xusto a 2 pasos daqui, está case metido no propio torreiro, non está facendo un uso axeitado deste recinto, porque os clientes aparcan aquí, utilizan o de cuarto de baño e a veciñanza está farta porque pouco a pouco este sitio parece que se vai desgastando. Pois a verdad que si non é que se desgaste nin que vaya a menor esa terra por pisar por riba del, non. Vai se desgastando porque ese cruceiro xa foi levantado varias veces, de feito, como podes ver, a pedra non é original, a primeira vez... Fan actos vandálicos aquí, non? Destrozos. Péganlle cos coches, porque non sabemos se adrede ou por que van afectados, pero o tema é que ese cruceiro púsose en pesa varias veces. A primeira vez que se enrachou, que a pedra non é original, foi precisamente petando leña encima del, precisamente deste bar do lado. Isto non é algo puntual da hora, é algo que vimos arrastrando anos e anos. Que ocorre? Que agora, ademais dos desperfectos do cruceiro que se pode ver aí, ou da sardinera que temos aí, ou do banco, incluso dunha tubase que temos aquí atrás que se rompeu, agora chegamos ao punto da confrontación e de entrar nos insultos e sobre todo nas agresións. Entonces aí, xa previamente nos enviáramos unha carta ao Concello, a Policía Local, a Guardia Civil e máis a Baixa Comandancia informando destas fechorías para que tomaran nota e a única maneira que vimos de poder preservarnos ou de defendernos é colocar un vado, porque nos dicían a primeira vez para que descolocar un vado, pois temos que colocar un vado porque pese a indicalo e pese a intentar arranxalo de maneira civilizada, pois vese que non... Nos intentamos dentro que anda aí falar ca outra parte, ca dona dese local, que non quixo facer declaracións á Cámara, pero sí que falou con nós persoalmente e dixo que estaba farta e que non quería saber nada do tema nin dos veciños. Como é a relación que mantedes agora coa outra parte? Bueno, ahora mismo casi non hai relación, nos levamos 20 anos soportando estos, sempre se chamou a concordia, non? E a boa veciñanza, pero sí que últimamente, que non diga que sea un acta concretamente da dueña do local, pero sí dos clientes que veñen. Entonces, se ao final ti non fas frente ou non lles indicas como se teñe que comportar, isto vai ir a maiores. E xa lle digo, aquí en ningún momento se proíbe entrar con nada, está ben claro o cartel quen pode entrar, os mismos coches que entran de toda a vida, pero sí do que estamos en contra é, pois con esas fechorías, este deterioro que ten un sitio, e aparte, xa non son só as fechorías, é que entran co coche cando se está utilizando este enclave para o que é, claro, que é para actividades. E dicir agora, a pesar dese cartel que os veciños puxeron a boa fe para evitar que entren coches e que non haya ningún tipo de incidente, hai xente que abre a cancela e pasa igual, e aparca igual. Sí. E ainda por riba eso, o que trae son consecuencias de que enfrontamentos, que mira, isto non é para aparcar quen queira, é para uso e disfrute dos veciños de Forzáns, e non podedes aparcar aquí, é agresións. Entonces nos dirixímonos á subdelegación do goberno, e dirixímonos ao ayuntamiento, e dixeron adiante co vado e adiante co cartel, porque eso tedes que protexer o voso. De que tipo de agresións estamos falando? Agresión a un veciño. Me pasa que o veciño quere permanecer no anonimato e non quere que se saiba quen foi, pero houve unha agresión. Entón, claro, o primeiro é defender os veciños. Isto é para uso e disfrute dos veciños, pero eso se cedeu. Para uso e disfrute dos veciños de Forzáns. Os que houbo, os que hai e os que virán. É para todos. Non é para un parking privado de un local. Claro, quero preguntarlle tamén a toda a xente maior que hai por aquí que nos acompaña esta tarde, porque este torreiro, como dicíamos antes, é o torreiro da aldea, é o torreiro, o seu campo da festa, o seu recinto que recordades de sempre. Sí. Aquí a calzada estaba cerrada. Aí. E iba á escuela. E coa min, Maruja, ibas tamén comigo. Vamos. Todas recordades por aquí usar o torreiro cando era descativas, non? Sempre. Claro. E viñamos por aquí, e aquí a cantilla estaba cerrada. E tiña un cantado, e había un porteirinho, e por lá abaixo, subíamos por aquel porteirinho para aquí. Cantilla cerrada, fija. E ao lado había un porteiro que se pasaba, un porteiro de pedra. Pero despois, por culpa de entrar en as orquestas, cando eran as festas e así, foi cando abriron este tipo de cancilla. E empezaron a aparcar e a meterse todos os coches. Empezamos a cerrar a cancilla coas chaves,
e empezaron a abrir. Pero despois, nunha vez, un veciño empeñouse e mandou cun martillón desfacer a cerradura. E desde aí quedou a cancilla aberta, foi cando se apoderaron do terreno este. Que antes este terreno foi toda a vida de uso do pueblo. Sempre, claro, falamos do torreiro de toda a vida, o torreiro dos veciños que nos acompañan esta tarde, dicíamos, membros das comisións, das asociacións que quixeron vir aquí a acompañarnos, a explicarnos pois esa dor que senten de ver o seu torreiro sendo usado para, bueno, para cousas que non teñen nada que ver coa súa principal función, que é a do desfrute de todos os veciños. Dendo que en Andaí estamos abertos sempre a escoitar a outra parte, xa recalcamos que falamos con ela personalmente, pero si quixesen en algún momento volver a comunicarse con nós e dar a súa versión, non teríamos ningún problema. Darlle as grazas a todos por acompañarnos e esperar que este problema se solucione pronto. Moitas grazas, Alba Lea. Que pena, non, que un recinto como ese, que noutrora foi escenario de tantas festas e de tanta alegría, se convirta agora en motivo de enfrontamento veciñal. Agora, cando xa falamos de agresións, estamos falando de palabras maiores, se alguén por alusións quere aportar algo, hai outra versión, hai outra parte, se quere contarnos algo, aí está o teléfono.